Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información hoxe na xornada de venres, día 11 de abril, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Falámoslles hoxe da festa da pandeireta en Encrobas, que xa será mañán sábado. Tamén coñecemos o cartel da Feira das Nenas da Silva, que será a próxima fin de semana, e falaremos do que aconteceu onte da visita do presidente da Xunta a Jesuga, donde escoitaremos e miraremos unha reportaxe. Este sábado mañán hai unha excursión a Vilanova de Cerveira. 4 autocares de Cerceda irán hacia Portugal. Falaremos da andaina polo lago das Encrobas, da festa da terceira idade que será o 17 de maio e de un curso de socorrismo que terá lugar aquí en Cerceda. Lembramos tamén que o Concello ten unha oficina de rexistro clave, saberemos en que consiste, e tamén de que se pode ver unha exposición sobre a chegada do ferrocarril galego aquí en Cerceda. Lembramos que sigue aberto o plazo ata o martes que ven para a renovación e de novas plazas na Escola Infantil Os Pillavans e da ITV de Turismos, que se pode pasar a finais deste mes aquí en Cerceda. En canto aos deportes, decirlles que sabemos o calendario de mañán, sábado e domingo dos nosos equipos que imos a repasar. En canto ao tempo, aumenta para mañán a inestabilidade. Comezamos a crónica da xornada falándolles de que mañán sábado será a 16ª edición da Festa da Pandeireta en Encrobas, que vai a ser un ano máis en Pontoxo. Este ano terán sesión vermú a partir da 1 da tarde para dar paso a un gran xantar popular a 1:30 a base de xamón a feira, de polvo, de churrasco, con bebida, postre, café, etcétera. Xa desde a sesión vermú contarase ca actuación dos grupos locais Irmáns de Meirama, San Martiño de Cerceda, Folque Ruada da Silva, as pandereteiras de Xesteda e as anfitrionas pandereteiras de Encrobas. Ademais, estarán Nunca é Tarde, en Bruxo, a Toruxo, Larpeiros de Altamira, Os Toxos e Viqueiras de Ordes, a Requinta da Maía, Troleiros da Lesta e Contiños da Feira. Contarán con carpa por si o tempo quere impedir o disfrute. Está organizado polas pandereteiras de Encrobas coa colaboración do Concello e da Diputación. Esta semana tiñamos a oportunidade de falar con Maruja Barbeito, unha das organizadores, e escoitamos un extracto da invitación que facía a todos a esa festa. Pero nós temos moitísima xente apuntada. Ajá. Creo que máis que o ano pasado, con eso digo xa todo. Ademais, a xente que ven marcha contenta de verdade, porque claro, e preguntas aos máis cercanos vanche a dicir que moi ben, pero preguntas aos que veñen de outros lados e están moi contentos co menú e pasan ben. A ver, eu penso que ademais é unha pulpeira que casi hai que falar con ela de un ano para outro, E canta xente tedes xa anotada? Pois mira, onte había 125, me parece. Moi ben. E era un ano pasado 118. Sempre aparece alguén despois ao final, que cando pensas en 120, pois ao mellor son 130, pero sempre traen un margen tamén, entendes, os da pulpeira. Na parte musical xa a partir da 1 empezades con sesión vermú. Exactamente. Queremos empezar sobre esa hora, porque mentras a xente vai sentándose, vai falando unha con outra, que non se ve desde hai moito tempo, pois estamos, o grupo está Turuxo daqui da Coruña, pois van a estar parte dos componentes, outros vendrán despois, pero parte deles xa veñen a esa hora. E entonces nós, as que podamos axudarles, tamén estaremos ali ao lado. Así que habrá festa xa desde esa hora, se Dios quere. Pero bueno, mellor hasta as 9 ou así, actuarán grupos. E despois xa hai unha foliada onde pode actuar quen queira, e entón, todos mezclados. Pero que o ano pasado, ou ás 12 da noite por aí, puñémonos a tomar algo todos, porque ainda quedaba comida, comida, máis ben postres, queixo e cousas así, non? E nadie nos decía que non se podía, o sea, todo o mundo se acercaba ao mostrador, podíamos comer hasta que nos dera a gana. Así que eran as 12 ou a 1, non sei cando marchamos ali. E desde aí, pois, gracias a toda a xente que nos vai acompañar, e se algún máis quere facelo, que veña, pois, con unha pandeireta ou unha gaita, ou que teña na casa, que o vai a pasar ben, xa verás que sí, que despois hai unha foliada para todo o mundo. Agora cambiamos, pero seguimos a falarlles de festas, porque coñecemos xa o cartel da Feira das Nenas da Silva, que será o sábado 19 e domingo 20
o remate da Semana Santa, a semana que ven, se celebrará na Silva a Feira das Nenas. O sábado 19 de abril comenzará ás 10 da mañán coa apertura da feira, coa charanga aos celtas e bombas de palenque, para dar paso á inauguración oficial a cargo das autoridades. A esa hora comenzará tamén a degustación dos freixós elaborados no campo da feira e a partir das 2 da tarde sesión vermú a cargo do grupo Alborada. Pola tarde, paseos en carruaxes, en poni, exhibición durante todo o día de esculturas de madeira feitas con motoserra e exhibición tamén de motocross a cargo de Motopark Cerceda. Ás 6 da tarde hai teatro infantil coa obra As Ferreñas, representada por alumnos do Colexio da Silva, que tamén serviu para presentar a Primavera das Letras. A partir das 8 da tarde, de novo, o Grupo Alborada, e a partir das 9:30 do sábado, verbena coa Orquesta Cubo. O domingo, ás 10 da mañán, hai pasarrúas coa charanga Bebe Mais, e logo a actuación de Folque Ruada e a Silva Ruada, música e baile tradicional galego. Toda a mañán hai feira cabalar con concursos e exhibicións. Tamén a partir da 1 hai bolos preñados, a degustación de bolos preñados, e na sesión vermú estará o grupo La Bamba. A partir das 5 da tarde, regueifa con Lupe Blanco, Antonio e Suso de Xornes. E ás 6 da tarde, presentación da parella da Feira das Nenas 2025 a cargo de Pili Pampín e de Marcial Mouzo. Tamén haberá unha exhibición xa tradicional de freestyle con Paulo Montiño. E a partir das 8, a actuación do grupo La Bamba, e a partir das 9, verbena coa Orquesta Olympus. Haberá tamén sesión de fogos de artificio. Os 2 días, tanto sábado como domingo, haberá unha carpa de exposicións multisectorial e pulpeiras. Cambiamos de tema. Na xornada de onte, con motivo da visita do presidente da Xunta a Cerceda, en este caso a visitar a planta de residuos cárnicos, subcárnicos Jesuga, pois tivo lugar onte esa visita para presentar por parte de Jesuga das últimas inversións. En Jesuga, pois teñen, segundo ali, confirmaron o compromiso do cuidado co medio ambiente como un pilar fundamental para a industria cárnica e gandeira galega. Van priorizando a contratación de xente da zona, fomentando así o crecemento económico das comunidades rurais que o rodean. Unha das últimas inversións que se realizaron a través tamén das axudas da Xunta de Galicia foi no 2021 a planta de gasificación de Fariña, que conseguiron máis do 50% do consumo de enerxía de Jesuga que proceda ademais de fontes renovables e biocombustibles neutros en carbono e permitiu aforrar a emisión de máis de 5.000 toneladas de CO2. Tamén realizaron máis de 900 recollidas diarias na comunidade galega cos novos camións que ali tamén se presentaron para xestionar de xeito eficaz e eficiente as recollidas, invertir unha plataforma intelixente de mobilidade na que, ca súa base de datos de máis de 20 anos e combinada ca intelixencia artificial, aforraron emisión de máis de 3.000 toneladas de CO2. Pois de eso nos imos a parar ali e imos a ver unha reportaxe donde falaba Ramón de Besa, que é o presidente de Jesuga. Tamén interviu o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, e o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Dende a confianza depositada en nós pola Xunta de Galicia ata o compromiso dos alcaldes coa nosa causa, sen esquecer o traballo incansable e dedicación de todo o equipo de Jesuga, que fan posible que sigamos conseguindo os nosos obxectivos. Non podo deixar de recoñecer o papel esencial que xogan todo o persoal de Jesuga, que contribúe diariamente ao éxito deste proxecto. Cada un deles, co seu esforzo e dedicación na súa área concreta, aporta o seu grano de arena para que todo funcione como un gran equipo. Estou moi orgulloso de poder saudaros hoxe en nome de todos eles e de representar a unha empresa que valora principios como a competitividade, a visión de futuro, a fiabilidade e o compromiso ca nosa comunidade. Jesuga é un motor de desenvolvemento para Galicia, contribuindo ao crecemento económico, a creación de emprego, a eficiencia enerxética e a busca constante de novas oportunidades, mantendo un firme compromiso con esta terra e seguiremos traballando para que Galicia siga avanzando día a día. Moitas gracias, Ramón. Bo día a todas e todos os presentes. Benvidos a Cerceda, os que non sexades de aquí, e desde logo quero saudar en primeiro lugar ao presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, aos alcaldes aquí presentes, ben queridos alcaldes e alcaldesa da comarca, a todos os cargos políticos que hai e, por suposto, a todos os demais.
Acabamos de ver unha presentación que eu creo que fai fincapé en dúas cuestións que son de absoluta vanguarda, e que é do que se está falando neste momento. Por un lado, a reducción de emisións de CO2 e, por outro lado, a inteligencia artificial. Por lo tanto, Jesuga, nese sentido, está a última e hai que poñela en valor. E hai que poñela en valor especialmente nun momento en que hai un risco de que cale en Galicia o discurso do non. E por iso eu sempre digo que hai tamén que ter un trato especial cos concellos e cos comarcas, como é este caso, que ao final defendemos a implantación industrial, defendemos a transición ecolóxica, defendemos a economía circular, que é certo que exercemos a nosa soberanía local e temos voz propia, pero defendémola firmemente, como ben sabe Ramón e o vive a diario, pero é que é así. Unha cousa é que haxa un espazo, como sempre digo, para o desenvolvemento económico privado, pero tamén hai un espazo para os servizos, para os investimentos, para todo o interese público que os obtén a partir diso e, por suposto, tamén nese sentido para o emprego. Esa idiosincrasia, no que é o caso de Cerceda, foise vertebrando dende tempos da mina. Da mina, de algún modo, douse lugar á central térmica. A central térmica tamén foi fundamental para a implantación do Sogama no noso territorio. E un pouco con todos eses factores, tamén o polígono industrial do Acevedo, que neste momento ten 700.000 metros cadrados e siguen plantando empresas. Concretamente, dúas van a ampliar a súa actividade no presente ano. É interesante dicilo porque a xente puido ver, pois quizáis as molestias que en determinados momentos pode causar a actividade industrial, que non se poden negar, pero puido ver tamén todo o beneficio. E nós sempre poñemos en valor esa parte, pensamos en todo o que está asentado, pensamos en Sogama, con ese PIA que lle permite ampliar, pensamos nas 58 hectáreas que hai de futuras áreas empresariais de Galicia na zona da antiga central térmica, pensamos no lago das Encrobas e nas súas implicacións lúdicas e turísticas que as terá que ter, pero tamén, desde logo, implicacións industriais de aproveitamento que redundan en beneficio de todos e de todas, nese polígono industrial do Acevedo do que antes falaba, nas 43 hectáreas recalificadas que temos neste momento na zona do Acevedo Cobeláns e, por suposto, tamén nesta zona da Areosa. Vimos de aprobar recentemente provisionalmente 10 hectáreas máis para que poida ampliar Jesuga a súa actividade, que ao final quedan recalificadas como zona industrial, quedan pendentes de que a Xunta de Galicia faga esa aprobación definitiva, pero ao final é ese marco de equilibrio e progreso que nós sempre vamos a defender e, como ben tuve unha ocasión de decir na presentación que se fixo do proxecto da planta téxtil fai un par de meses, nese sentido, Galicia terá sempre en Cerceda un aliado que traballará con Galicia, por Galicia e para Galicia, nese futuro que ten que vertebrarse, sen dúbida, a través da transición ecolóxica, como antes decía, da reconversión industrial e da economía circular. En ese sentido, esta zona e esta comarca ten todas as cartas e tamén me gustaría aproveitar para transmitirlle un saúdo ao Conselleiro de Sanidade que me dispensou un trato fantástico na última reunión que tivemos ali e xa se ten a ben firmar o convenio 50-50 para rehabilitar o consultorio da Silva, mellor que é mellor. Transmítalle esta mensaxe e agardemos ter sorte. Eu vou decir que suscribía, está escoitando o alcalde de Cerceda falar, suscribía o 100% do que estaba dicindo, pasa que ao final deixou o recado ese, que como non teño todos os datos, todo o que dixo, menos o do recado que teño que comprobalo. Pero está delegado. Ben, eu vou transmitir o recado. Pero, bueno, moi bons días a todos. Bueno, gracias a Ramón e aos conselleiros de Jesuga por invitarme, gracias aos alcaldes e alcaldesas que están aquí, a delegada, o director xeral, a todos os que, de alguma maneira ou doutra, tedes que ver con esta instalación. Volvendo outra vez o que dixo o alcalde, ten toda a razón do mundo. Probablemente, se Jesuga tivera que instalarse agora, pois habería algúns que dirían que non, en ningún sitio. Se está xestionando o que podría ser un problema e non o é, porque está perfectamente xestionado, pois eses que non queren que se instale nada en ningún sitio dirían que eso para eles é o de menos. Eso é un problema dos que teñen que gobernar. Eles están para decir que non a calquer cousa. Que non lles gusta, que todo ten un problema e, pois, probablemente o que acabaría sucedendo é que Jesuga, en vez de estar aquí, en Cerceda, nesta comarca, dando postos de traballo, solucionando algo que había que solucionar en Galicia para que a gandeiría en xeral poida seguir tendo futuro e siga evolucionando, pois estaría noutro lugar, noutra comunidade autónoma, e os postos de traballo
estarían creándose noutro lugar, todo o que supón unha instalación como esta estaría noutro sitio. Por lo tanto, eu agradezo esas palabras e agradezo tamén todo o que se nos explicou. Esta é unha instalación delicada e, por lo tanto, ten que ter todas as garantías de cumprimento de todo o que hai que cumplir, cumprimento medioambiental, cumprimento sanitario, economía, todo o que se nos explicou. E este é un bo exemplo, tiña ganas de coñecelo, sinceramente. Falábamos agora, cando estábamos na visita, desas imaxes, non hai tanto tempo, 20 anos, desas fosas onde había que meter as vacas con cal viva, e que, claro, o pensas agora e te botas as mãos á cabeza. Pois iso que había non hai moito tempo, igual que non hai moito tempo, estaba Galicia sembrada de vertedoiros en todas partes. Era moi difícil coller o coche, avanzar máis de 10 km e non ver un vertedoiro, ardendo, tirado. Cousas que agora te parecen alucinantes, eso pasaba hai pouco tempo. Por lo tanto, industrias responsables e concellos, Cerceda é un magnífico exemplo, hai outros en Galicia, que veron claro que sendo exixentes, porque aquí, lóxicamente, hai que ser exixentes coas instalacións que deciden implantarse en cada concello, hai que poñelas. E as industrias que non van a uns sitios van a outros. E, por lo tanto, creo que todos temos a obriga, casi o deber como galegos, de intentar que, si se pode crear riqueza en Galicia, non se cree noutros sitios. Por suposto, sendo absolutamente exixentes do punto de vista medioambiental. Isto é unha instalación modélica. A mí me parece moi ben que se coñeza e que se saiba, que os galegos saiban, non só os gandeiros que só saben, os que teñen industrias que teñen que dar avisos a Jesuga, pero que toda Galicia saiba que, como, insisto, o que era un problema a resolverse dunha maneira óptima, como hai que facelo, con unha industria moderna, unha industria que cumpre, unha industria que recicla, que se basea na economía circular e que sigue investigando para que cada vez se poda aproveitar máis e ser máis sostible e contribuir a esa transición que creo que ningún dos que estamos aquí negamos, pero tamén que entendemos que hai que facela con sentidiño e sin dogmas e sin leválo todo por diante, sin pensar nas consecuencias. Por tanto, moitas gracias, porque ademais, se decía aquí, na explicación que nos daban das rutas, funciona casi todo con seguro. Creo que, ademais, ir implantando, ou allá que vaya cundindo sempre noutras actividades no noso medio rural, que os seguros facilitan moitísimo as cousas. Aquí xa está asimilado, pero noutras actividades que teñen que ver con o medio rural non o está tanto, e despois veñen os problemas. Incluso para isto, Jesuga é un bo exemplo a explicar por aí de como debería funcionar o sistema. A Xunta de Galicia é cliente, que vou decir, por lo tanto, confiamos tanto que ampliou só outra vez o plazo para, xunto cos gandeiros en toda Galicia, que o que podía ser un quebradeiro de cabeza, o que podía ser un botarse as mãos á cabeza, e temos todos os exemplos aos que antes me refería, converteuse en algo normal. Igual que é normal para todo o mundo agora que se fai cos residuos domésticos, antes era un enorme problema. Había moitísimos alcaldes e alcaldesas, e un dos recordo, estaba empezando en todo isto, pero que tiñan verdadeiros problemas o día que non podían, que se clausuraba un vertedoiro, que non sabían que facer, tiñan os camións cheos, non sabían onde leválos, todo eso xa se acabou, afortunadamente. Igual que se acabou os problemas que podía pasar cando te morría unha vaca, te morría un porco, te morría os polos dunha granxa, todo isto agora temos a absoluta garantía de que as cousas fanse como se teñen que facer. Por lo tanto, se esta visita vale para que todo isto se difunda, é un motivo de orgullo. Al final, a Galicia calidade, da que nos recoñecen en todas partes, é un eslogan fantástico. Ti dis por aí fora Galicia e moita xente te responde calidade, se compón de moitas cousas. Non só son agroalimentario, o viño, todos os nosos produtos, que os temos fantásticos, non son as paisaxes, non só o turismo, e tamén como sabemos resolver as cuestións que son fundamentais para que Galicia se siga desenvolvendo. E como isto é unha boa mostra, moitísimas gracias por deixarme ver unha parte, o mellor non tan coñecida, pero debe coñecerse do que é Galicia calidade. Moitísimas gracias.
Máis temas, mañán sábado 4 autocares, é dicir, unhas casi 200 persoas do noso concello van a desplazarse a Portugal nunha excursión organizado polo Departamento de Benestar, na que irán xusto na fronteira a visitar a vila de Vilanova de Cerveira e ademais ali na Vilanova de Cerveira pois terán a oportunidade de facer e pasear polo gran mercadillo e despois xantar en Portugal coa comida característica, típica que é o bacallao. Logo a volta visitarán a fortaleza de Valença. Todo elo mañán sábado. A saída, por si aínda non o saben, é ás 8 da mañán de diante do Eroski, xusto na parada de autobuses en Cerceda. O sábado 26 deste mes de abril, o Concello de Cerceda organiza unha andaina polo lago das Encrobas. Será unha ruta circular de 8 kilómetros aproximadamente, con saída sobre as 10 da mañá na entrada principal da mina en Meirama. Se fará unha parada a medio camiño no aliviadeiro para tomar algo de agua e froita para regresar sobre as 12:15 da tarde, do mediodía, mellor dito, xa da mañá. Deben levar roupa e calzado axeitado. Esta é unha actividade gratuita, pero para inscribirse, hai que inscribirse, mellor dito, e para elo hai que facelo a través dun enlace que atoparán na web do Concello, www.cerceda.org. O prazo está aberto para inscribirse ata o día 23 deste mes de abril. Se queren ter máis información, tamén poden chamar o teléfono do Concello 981 68 50 01. Temos data para a festa da terceira idade, unha das festas máis multitudinarias do Concello, que vai a ser o día 17 de maio. A festa da terceira idade de Cerceda será o sábado 17 de maio, que coincide coa celebración do Día das Letras Galegas, na que Cerceda terá claro protagonismo. Será de novo unha polideportiva de Limeixa no Puñeiro a partir das 2 da tarde. O plazo para anotarse aínda abre o luns 21 de abril, despois da Semana Santa, e vai a permanecer aberto ata o 9 de maio. As inscripcións, cando abra, poden facela por teléfono ou presencialmente na planta baixa do Concello. Recordamos tamén que en Cerceda se vai a acoller a un curso de socorrismo que se terá lugar na piscina climatizada de Cerceda. A Mancomunidade de Ordes, en colaboración coa Federación Galega de Salvamento e Socorrismo, promove un curso de formación específica en salvamento e socorrismo que se vai a desenrolar en Cerceda dende o próximo luns 14 de abril ata o 16 de maio. Ten un coste de 150 euros para os empadroados na Mancomunidade de Ordes e de 650 para os non empadroados. Será necesario ter 18 anos, a partir de 18 anos, e dispoñer dos estudios mínimos da ESO e superar unha proba de acceso que se celebrará na xornada de hoxe venres. Máis temas, agora imos a falarlles da Oficina de Rexistro Clave que ten o Concello de Cerceda. A Oficina de Rexistro Clave do Concello de Cerceda é un organismo, unha oficina que emite credenciais dixitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. En este caso, poden obter nesta oficina a identificación clave, a número clave, identificación clave que se realiza aquí nas oficinas do Concello de xeito presencial, evitando así desplazamentos fora do Concello, a Coruña, por exemplo. Calquera persoa que así o desexe poderá obter de xeito presencial e sin desplazarse, insistimos, no Concello de Cerceda, nas oficinas, a identificación clave necesaria para acceder aos servicios dixitais coas administracións e que agora é casi fundamental para poder facer xestións dende a casa a través de calquera sistema electrónico, tablet, móvil ou ordenador. Agora falámoslles da exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego, porque ata o día 28 deste mes de abril, na sala de exposición Xosé Neira Vilas, na Biblioteca Municipal, se pode contemplar a exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego. Se alguén quere visitala, pode facelo de luns a venres polas tardes de 3 a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 1 da tarde. Máis temas, a Escola Infantil Os Pillabáns de Cerceda ten aberto plazo ata o próximo martes 15 de abril para renovar praza ou solicitar nova praza para o curso escolar que ven,
2025-2026. A documentación precisa que se debe de axuntar xunto co modelo de solicitude atoparana na sede electrónica do Concello, na web municipal ou no rexistro na planta baixa. Esta documentación debe despois ser presentada ou ben por sede electrónica ou no rexistro xeral na planta baixa ou na terceira planta da Casa do Concello. Agora lles falamos da ITV de Turismos, porque se vostede está pendente de pasar a ITV de Turismos, a Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismos se desplazará ao Concello de Cerceda o día 30, vai estar o día 30 deste mes de abril e despois vai estar ata o día 6 de maio. Será na entrada do Parque Acuático en Cerceda, nos aparcamentos superiores. E se alguén quere pedir cita, está a tempo, hai citas. Poden chamar se queren por teléfono o 981 92 80 80 ou a través da páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Xa nos deportes falamos dos partidos da fin de semana, comenzando pola segunda categoría Galicia, donde temos enfrontamentos interesantes. Por exemplo, o Queixas, que vai líder xa en solitario da categoría, con, pois, a verdade, con unha liña ascendente, unha gran temporada que está facendo o equipo de Pablo e que o pode levar xa o ascenso directo antes de que remate a competición. Para elo ten que volver a vencer e ten que facelo en Crendes. Crendes Queixas, o partido é o domingo ás 5 da tarde no Municipal de Meangos. Na terceira Galicia volve a haber outro derbi do Concello, en este caso, se a semana pasada era entre o Cercedense e o San Martiño, agora é entre o Rodís e o Atlético Cercedense. Na terceira categoría Galicia, Rodís Atlético Cercedense o domingo ás 12 do mediodía no campo das Tinajas, en Encrobas. Pola súa parte, o San Martiño xoga na casa, tamén o domingo á mesma hora. San Martiño Bizoño B, o domingo ás 12 do mediodía no campo do Roxo. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís xogan na casa. Atlético Cercedense Xuvenil Carral. O partido de mañán sábado ás 5 da tarde no campo do Roxo de Herba Artificial. Tamén xogan na casa os cadetes e xogarán contra o Santirso. Atlético Cercedense Cadete, Santirso D. O encontro é mañán sábado ás 12:30 no Roxo. Os infantís xogan fora da casa mañán sábado. Meicende Atlético Cercedense Infantil, mañán sábado ás 10 da mañán en Meicende. En canto aos benxamíns, si xogan mañán sábado e tamén rematando a temporada o Benxamín A, Atlético Cercedense Benxamín A, xoga na casa mañán sábado ás 11:15 no Roxo contra 11 Caballeros. Tamén o Atlético Cercedense B remataba a Liga Benxamín e en Prebenxamín, o último partido da segunda fase, Atlético Cercedense Prebenxamín Almeiras. O encontro é tamén mañán sábado ás 10 da mañán no Roxo. Nos imos co fútbol femenino, fútbol 7, tamén na segunda fase da competición, xoga na casa Atlético Cercedense Femenino e Irís B. O encontro é o domingo a 1 da tarde nas instalacións deportivas do Roxo. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, Cerceda de Veteranos Batallador. O encontro é o domingo ás 11 da mañán en Orellán, no Mesón do Vento. Na segunda B de veteranos hai un San Martiño Paiosaco, o sábado ás 4:30 da tarde, mañán, na Revolta en Queixas, e tamén xoga sábado, mañán, o Rodís de Veteranos en Mera. Marino, Rodís de Veteranos, mañán sábado ás 7 da tarde no campo da Marola. En canto tempo, para mañán sábado seguimos con eses restos da borrasca Oliver que irán traendo máis inestabilidade e baixada das temperaturas. Pode haber precipitacións de xeito trebuento e insistimos que destacado é a baixada de temperaturas que irá vindo polo sur de Galicia. En canto aos ventos, seguirán sendo ventos frouxos de dirección variable. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Irís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.